Tengo Galicia presente todos os días en mi vida. O sea que eu sou casi galego. Siempre respondo que efectivamente que soy mitad gallego. Yo debía tener 4 años. Fui a Cangas de Morrazo, al Pote, que era donde yo veraneaba, en el Pote, y donde me comía aquellas nécoras bellísimas, oh, frescas, aún me recuerdo. Pero enoja muchísimo porque donde yo, en el Souto Villarrobín, donde yo pasaba pues mis meses de agosto, en aquella balconada de mis tíos, mi tío Artemiño, nunca lo voy a olvidar en mi vida, y donde yo pues esperaba que las manzanas se pusieran a tiro, porque ya estaban empezando a madurar, y las peras también, y me pasaba pues los recuerdos, yo creo, más bonitos de mi vida. Porque yo puedo cantar muchas canciones gallegas. Lo que pasa es que me da vergüenza cantarlas en gallego aquí delante de la gente. Eu quería me casar. Sí, me acuerdo de esa canción, la he cantado con mi madre miles de veces, como: Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Onte barque rianxeira, que che vas a mar. Te vas a marear e hai unha casa que pagar. Mira que tamén rima. E dis que xa pode estar pagada, eh? Home, Esa a ver, casa hai non creo que falten cartos nesa no, casa. Eu creo que aí na de Julio hai Iglesias. liquidez, hai liquidez. Poderá ser xa inminentemente o veciño de Piñor, novo veciño, e van en directo ás portas desa casa. Hai movimentos, ves? Sí. A ver, a xexa. Mira, mira, mira por aí. Estaba eu mirando porque, a ver, vese así o caminiño, pero non se ve gran cousa. Movimento, algo hai, porque nós vimos sair unha camioneta de operarios, pero non quixeron falar connosco. Como sabedes, a Región publica que Julio Iglesias podría ter comprado esta mansión, a mansión que pertenceu a Manuel Cabezas, alcalde de Ourense, e unha mansión que, se a mirades en Google Maps, veredes que ocupa o terreo case tanto como a aldea que pertence, 1300 metros cadrados de propiedade. Temos lagoa artificial, piscina, bueno, pouquiña cousa, como podedes imaginar. Estuvemos falando coa veciñanza da zona e do mesmo xeito que hubo quen nos desmentiu que Julio Iglesias fora o comprador e que realmente fora un empresario do viño, os veciños de aquí do Pazo de Vilariño pois dixeron que as informacións iban no bo camiño e que as reformas estánse acometendo. O que podemos ver por aquí fora é que se retiraron dous setos que flanqueaban o portón, sabemos que se está reducindo a fundura da piscina, que se está construindo un heliporto e que esas reformas poderían estar supervisadas agora por a muller de Julio Iglesias, Miranda Rijnsburger, que podría estar xa residindo nesta casiña, poderíamos definir así. E por que non? O que sabemos é que os veciños din que hai movimento na zona, nesta vivenda que levaba xa tempo en venda, que pode ter novo propietario, Julio Iglesias, nada máis e nada menos. E por que Julio Iglesias non podería buscar un retiro dourado aquí nesta fermosa Galicia interior, nesta, bueno, pois sitio de orixe do seu pai? Igual de aquí a un tempo vémolo camiñando por aquí, Julio Iglesias botándolle un canto a Galicia, ei, terra do meu pai, un canto a Galicia, ei, miña.